Levan días preparando esta visita e aquí están, chegaron os reis. Onte planeaban con moito agarimo a súa ruta pola nosa comarca. Comezaron en Oíndra, acompañados pola alcaldesa Ana Villarino, e viaxaron polas aldeas do municipio de arriba a abaixo. Descenderon a montaña e pararon a saudar e agasallar aos cativos que acudiron á súa chamada. Bouses foi unha das primeiras paradas. En Monterrei, xa que o día se estaba por un pouco escuro, decidiron recibir os nenos na pista cuberta de Guimarei. Chamaron un por un aos pequenos e pequenas e deron algún que outro doce, axudados polos particulares paxes dese momento, os traballadores do Concello e voluntarios de Protección Civil. Non perderon a oportunidade, tampouco, de visitar o Concello de Laza, onde contrataron os servizos dun taxi local que coñecía moi ben a zona. Recibiron no edificio multiusos aos nenos e nenas das aldeas do Ríos. E aínda lles quedou tempo de pasar pola mezquita, onde as condicións meteorolóxicas non acompañaron demasiado, e por Viana do Bolo, con moito estilo polo que podedes ver, a bordo de fermosos coches clásicos, un Citroën 11 lixeiro, un Seat 124 e un Citroën GS. Sea que, a parte de magos, teñen moi bo gusto. Máis tarde o tempo mellorou e decidíronse a celebrar o seu clásico desfile pola vila de Verín. Percorreron as rúas saudando a un lado e a outro e dirixíronse ao Concello, onde recibiron os máis novos e recolleron as cartas cos máis prezados desexos. E ti, entregaches a túa, que xa están a vir. Feliz noite e Día de Reis a todos.